No marco da festa da Centola que organiza en Groves, a Lonxa Meca acolle un show cooking no que o cobizado crustáceo comparteu protagonismo cos cogomelos. Os dous produtos estrela do outono do Grove foron os eixos dun taller de cociña liderado polos cociñeiros da vila, Marcos Otero e Óscar Cousido. A centola, o centolo cocido é un manxar e o conocemos todos, pero a sorte que temos nos últimos anos é que ademais de restaurantes e marisquerías temos taperías e as taperías preparan a centola de diferentes maneiras, con diferentes produtos do mar e produtos da terra. Por eso queremos co show cooking de setas e centola demostrar que se poden facer moitísimas cousas con produtos de temporada, como son neste caso os cogumelos, as setas e sobre todo a centola. A iniciativa, que contou cunha gran afluencia de público, forma parte da programación das 23ª xornadas dedicadas á centola, unha proposta que arrancaba o pasado 27 de novembro, como sempre, funcionando como un gran revulsivo para a vila. Dende o día 27 hai moito movimento nos nosos establecementos en o Grove, que é un pouco que pretendemos coa festa da centola do Grove. Por un lado, promocionar e potenciar un produto que é de excelente calidad, que é a centola do Grove, e por outro lado, favorecer o turismo, desestacionalizar un pouquiño o turismo nesta zona en novembro e na ponte de decembro, para que se acerquen, gracias á nosa gastronomía e, por suposto, a centola do Grove, a degustar nos diferentes establecimentos pois o que nos preparan os chefs. Unha cita que se vai prolongar até este vindeiro luns, aproveitando a ponte da Constitución que temos por diante. Para esta fin de semana longa, tamén moi boas expectativas. Son moi positivas porque os nosos establecementos hoteleiros contannos que teñen máis do 50% das reservas na maioría dos días, e especialmente o sábado moitos deles teñen o 100%. É verdad que se fixera un solazo, o mellor toda a semana estaría máis cheo do que finalmente se está sendo, sobre todo pola semana, pero bueno, a ponte, si a xente sigue querendo vir ao Grove a probar a centola, pois estamos aquí e creemos que pode ser pois eso, algo moi positivo a pesar de que chova. Unha edición ademais que ven marcada por un produto dunha excelente calidade. Sobre todo o que estamos falando este ano é que, aínda que sexa un poquinho máis escaso, digamos, hai cantidad, pero sobre todo hai calidad. Están dicindo que está sendo extraordinario, eu o que probei de verdad que de 10, e bueno, tamén é verdad que o tempo tampouco lles influe positivamente a eles e estalles costando pois o mellor chegar aos topes, pero que collen o que venden e o que os nosos restauradores poñen nas mesas de extraordinaria calidade de 10. A maiores, esta festa da centola complétase con outros reclamos, por exemplo, esta mostra de cogomelos que tamén puideron contemplar os asistentes ao show cooking de onte na Lonxa. Ademais, ao longo desta fin de semana ofrecerán distintas propostas musicais. Este venres á tarde animou o Grove a Charanga Noroeste, e ao longo desta fin de semana hai tamén programadas actuacións de Parandamecos, Canto Dorxo e Arroba de Viño.